Pois, bo día ou boa tarde, depende da hora en que esteades vendo. Imos comezar entón o que sería a miña conferencia, que é unha especie de conferencia de clausura deste simposio sobre a estandarización do galego, vellos debates e novos horizontes. Moitas grazas a todos por estar aí e aos colegas que me precederon pola súa colaboración e polo moito que aprendín deles. Como este simposio se ia celebrar en 2020, eu ia comezar o meu relatorio facendo referencia ao cincuentenario das normas ortográficas da Academia, que cadraban co ano en que o Día das Letras Galegas, o 2020, se dedicou ao seu principal redactor, o Ricardo Carballo Calera. Pasou a ocasión, pero neste 2021 podemos seguir evocando algúns fitos da codificación do galego. Facemos outro cincuentenario que é similar ao anterior, o das normas ortográficas e morfolóxicas da Academia e aínda outro máis, o da fundación do Instituto da Lingua Galega e, por tanto, tamén da publicación do volume 1 do primeiro manual de aprendizaxe do galego. Cómprense, ademais, os 55 anos da gramática elemental del gallego común, do propio Carballo Calero, que podemos considerar a primeira pedra do proceso de codificación, unha codificación que estaba implícita na gramática, pero que se faría explícita polo propio Carballo nas normas da Academia do ano 70 e 71. Estamos falando de feitos que aconteceron onte realmente, pero semella que falamos de asuntos de hai un século e medio, porque entre mentres, desde o ano 66, 70, 71, ocorreron moitas cousas. Algúnas destas cousas que teñen que ver coa codificación e a estandarización, imos referirnos aquí. Pero, como o tempo que dispomos é breve e a cuestión que nos ocupa é longa, en algúns aspectos está moi mallada, vou concentrarme en algúns puntos e mesmo no tratamento destes terei que ser sumario, deixando a marxe unha chea de matices e de aspectos importantes. No coloquio, se fose o caso, poderemos introducir os matices ou desenvolver algunhas cousas. O que imos presentar é o seguinte: un breve esclarecemento sobre os termos de estandarización e codificación, variedade normativa ou codificada fronte a variedade modelo ou de referencia, que tamén se ten denominado norma ou variedade culta. Un resumo do proceso de codificación moi rápido da variedade normativa do galego. Unha visión panorámica do proceso de estandarización e dos seus principais axentes. E en relación co estándar, referirme a unha serie de problemas que chamo vellos, como é o problema dos neofalantes, ou o problema da relación co portugués, que tamén é un problema vello, pero veremos dunha maneira, desde unha perspectiva un pouco actual, e tamén a relación entre variedades vernáculas e estándar. Remataremos logo con un breve balance e discusión. Antes de máis, compre esclarecer algúns dos termos clave que empregaremos. Tal como entendemos, a estandarización consiste na constitución dunha variedade lingüística de referencia na fala e na escrita. A codificación sería a elaboración dun canon normativo explícito en distintos planos da lingua, típicamente no ortográfico, no morfosintático e no léxico, que configuran un padrón lingüístico. A estandarización é un proceso moito máis amplo e máis complexo que a codificación, e incluso pode desenvolverse sen unha codificación explícita, como moi ben mostrou outro día Fernando Venancio a falar do portugués europeo. Nun traballo publicado hai anos, eu propuxen distinguir dúas facetas da estandarización. A estandarización da lingua, que sería esa constitución da variedade de referencia, e a estandarización da comunidade lingüística. Isto é a implantación desta variedade, a súa difusión, a súa aceptación e a súa adopción polos sectores relevantes da propia comunidade lingüística. A implantación do estándar na comunidade depende crucialmente do que algúns sociolingüistas, creo que isto é da sociolingüista catalá, ou así o tomei eu, denominaron a forza normativa do estándar. De contado, volverei sobre isto da forza normativa. Pero antes de máis, compre mencionar e evitar un malentendido. A estandarización da comunidade lingüística non significa que a totalidade da comunidade lingüística fale e escriba igual na variedade estándar, senón que a comunidade lingüística no seu conxunto e cada un dos seus membros recoñeza, controle, domine e poida, saiba empregar a variedade de referencia nos contextos comunicativos para os que esta é apropiada.
En relación co devandito, nótese que no presente relatorio adoptaremos a distinción proposta pola sociolingüística brasileira, nomeadamente en domeino de Carlos Alberto Faraco, de Marcos Baño, que nos acompañou tamén neste simposio, que nos acompaña, de feito, entre norma padrón e norma codificada fronte a norma padrón ou codificada fronte a variedade de referencia. A primeira responde a codificación normativa e ten unha existencia pouco menos que ideal, mentres que a segunda constitúe unha realidade observable empíricamente nas producións faladas e escritas de falantes cun nivel elevado de instrucción e de comando da lingua, e nos contextos de comunicación pública e formal. Para a miña idea, a variedade estándar correspondería non tanto co padrón lingüístico ideal, entendido do xeito que acabo de facer, senón máis ben coa variedade de referencia empírica, a norma culta ou como se queira chamar, é dicir, a norma inherente ás producións lingüísticas destes grupo de falantes nas condicións comunicativas que acabo de falar. Temos aquí, por tanto, un punto de debate terminolóxico. Por outra banda, compre ter presente que no caso do galego, como en outros moitos, a codificación normativa veu precedida dun proceso previo de coeineización, isto é, de decantación dunha variedade supradialectal máis ou menos definida, aínda que definida cunha ampla marxe de variación. E, concretamente, o Carballo Calero denominou na súa gramática o galego común. Común é o exacto traducción do vocábulo grego koiné. Esta galego común, aínda que ten precedentes no período anterior a 1936, tomou forma, de feito, nos círculos galeguistas e nos ambientes universitarios de Compostela nas décadas dos 50 e, sobre todo, nas décadas de 60 e 70 no século pasado. Por tanto, este galego común xurdiu na práctica, por converxencia espontánea entre galego falantes de diversas comarcas de Galicia. Partes deles non eran galego falantes, eran galego falantes, pero neofalantes, de feito. Estaba influído, naturalmente, pola lingua literaria, unha serie de escritores, Tito Castelao, porque me parece que é o máis claro, e tamén tiña un correlato, este galego común falado, tiña un correlato nos libros de prosa, literario e de ensaio que se publicaron nesas décadas, por exemplo, Editorial Galaxia, revistas como Urial, uns artigos de prensa que comezaron a espreitar moi timidamente naquelas condicións en que o galego estaba prácticamente borrado da prensa nos anos 60 e 70. Considero que é importante salientar neste punto que, na miña opinión, non foi dabondo estudado nin debidamente tido en conta nos traballos sobre a codificación e a estandarización do galego, pois ás veces dáse a impresión de que o galego normativo e a variedade estándar foron inventadas ex novo e ex nihilo, é dicir, de novo e da nada. Ese proceso de coiniciación espontánea, por unha banda, está na base do carácter composicional do estándar galego, tomo novamente este termo da sociolingüística catalá, que o emprega para variedades estándar compostas de achegas de distintos dialectos, e, por outra banda, esta coinización previa axuda a entender o feito de que, por moito que o código normativo vixente recolle a geada e o soseo como variantes legítimas e plenamente aceptadas normativamente no propio código, en realidade estas están totalmente ausentes da variedade de referencia. Isto explícase porque realmente xa o galego como un previo as eliminara, xa as marginalizara e non houve maneira, de momento, polo menos, de incorporalas aí. Imos falar agora, debo unha visión moi breve, moi rápida, da codificación. O noso foco é a estandarización, pero temos que referirnos un poquinho á codificación. Dixen antes que desde 1970 ocorreron moitas cousas no plano da codificación do galego. Comenzando polas máis próximas ao noso foco, para dar idea do camiño andado, podemos enumerar algúns feitos significativos. Falamos antes dos 70 e 71, as normas ortográficas e morfolóxicas da Academia Galega, as primeiras normas académicas para o galego. No ano 71, a fundación do Instituto da Lingua Galega e a publicación do primeiro manual, do primeiro volume, do primeiro manual, o galego. No ano 73, publicouse o artigo A recuperación literaria do galego do filólogo portugués Manuel Rodríguez Lapa, que se pode considerar o sinal de saída das propostas reintegracionistas
e que foi seguido da réplica de Ramón Piñeiro, carta a don Manuel Rodríguez Lapa, que resume os argumentos a prol da individualidade lingüística e da autonomía normativa do galego. Desde aí, o gran debate dos vellos, un vello non caduco, como veremos máis allá. En 1974 publica o terceiro e último volume do Manual de Aprendizaxe de Galego do Instituto da Lingua, o ILGA, que contén tamén unha proposta codificadora implícita e, ás veces, non tan implícita, diverxente en algúns puntos das normas da Academia dos 70 e dos 71. En 1976 comezan a celebrarse os seminarios que rematarían coa publicación das bases para a unificación das normas lingüísticas do galego, que aparecen no ano 77, e que son a primeira tentativa de acordo ortográfico inclusivo, que neses seminarios foron participativos, foron abertos, participaron xentes de distintas opinións e correntes, e nos que, a refeito as bases, chantan os fundamentos para as normas ortográficas e morfolóxicas do idioma galego de 1982. A partir de 1976-77, a cuestión ortográfica entra en evolución. Estamos xa a final do franquismo, transición política, previsión de unha autonomía que oficializará o galego. Nestes anos elaboranse varias propostas, entre as que cabe salientar as da Asociación Sociopedagóxica Galega do 78-80 e as da Cátedra de Lingüística e Literatura Galega da Universidade de 1979. Curiosamente, estas últimas non foron publicadas nunca como tales, pero están na base dun dos códigos que se articularon en paralelo como resultado dos traballos da Comisión de Lingüística da Xunta de Galicia, nomeada en 1980, ainda estamos na pre-autonomía, ainda non era a Xunta da Galicia Autonómica. Isto diría no ano 80. O ditame de lingüística constituíu, de feito, a constatación de que naquela altura xa era imposible un acordo entre a orientación, digamos, autonomista, que defendían o ILGA, a Real Academia Galega, e a orientación reintegracionista, que naquele momento xa encabezaba Ricardo Carballo, ainda era único catedrático de lingüística e literatura galega na universidade, ainda que se xubilaría moi poquinho despois, nos inicios do curso 80-81. A vista da imposibilidade de chegar a unha norma consensuada entre os correntes autonomista e reintegracionista, o ILGA e a Academia aprobaron as normas ortográficas que antes citei, ortográficas e morfolóxicas do ano 82, que logo foron oficializadas pola Xunta de Galicia, e a partir de aí o debate normativo que antes estaba en evolución xa estoupa. Desenvolveuse en paralelo co proceso de estandarización do galego e tivo fases en que foi realmente un bastante máis que normativo. Pouco despois, a Lei de Normalización Lingüística, aprobada no Parlamento de Galicia en 1983, consagraba a autoridade da Academia nunha decisión que supuña optar por un modelo de xestión da normatividade ou da norma lingüística máis ben anticuado e que, alén diso, outorgaba a potestade normativa a unha institución que carecía da capacidade técnica para exercela. E novo foi que, coa reforma dos estatutos da Academia, se aprobou en 2000, esta se refundou como Academia da Lingua e desde aquela o ritmo de incorporación de lingüistas a ela foi acelerándose e a propia institución doutouse nun persoal e de recursos para exercer esta potestade normativa legalmente reconhecida. Mesmo así, ainda hoxe, semella obvio a necesidade de reforzar as capacidades da RAC neste terreno. De contado, volverei sobre algún dos asuntos anunciados, mas quero antes retomar o fío dos fitos do proceso de codificación do galego, do que as normas do 82, as NOMIC, constituen a referencia fundacional e fundamental. En 1986 veñen a lume outras dúas obras referenciais, a Gramática Galega da Editorial Galaxia, da que son coautor, que é a primeira que se publica en galego, e o Dicionario Xerais da Lingua, que é igualmente o primeiro dicionario monolingüe dunha certa entidade, o primeiro dicionario galego-galego, dunha certa entidade. En 1989, ponse en circulación en edición limitada, pero amplamente difundida, o vocabulario ortográfico da lingua galega volga, que elaborou o ILGA, con alrededor de 50.000 entradas e que estaba dotado explícitamente de autoridade normativa. A versión definitiva do volga publicouse en 2004
pero desde antes incluso da súa posta en circulación, en 1989, era xa referencia obrigada para o traballo lexicográfico e mesmo para o traballo terminolóxico. A partir da segunda metade dos 80 comezaron a publicarse, de feito, unha enxurrada de recursos léxicos moi variados, dicionarios, vocabularios, nomenclaturas, de tipos moi distintos, bilingües, como o castelán, con multilingües, de dúbidas, de sinónimos antónimos, fraseolóxicos, etc. Entre medias, en 2003, a Real Academia Galega aprobou a reforma das normas do 82, que pasaron a ser as normas de concordia, son as do MIC 03, ¿no? Reforzando a autoridade normativa da Academia e que significaba a consolidación da opción autonormativa e ao mesmo tempo contribuíron a reconducir o debate da norma por unhas vías máis pacíficas e máis racionais. O seguinte fito no ámbito da lexicografía, tamén baseado no Volga, foi o Dicionario da Academia Galega, o DRAC, non tanto na súa versión en papel, que saiu ao prelo no ano 97, con 30.000 entradas, senón, estou pensando sobre todo, na súa versión en liña, elaborada polo Seminario de Lexicografía da Academia, que está en aberto na rede desde 2012. Inicialmente contaba con 50.000 entradas, pero está en constante revisión e actualización. No 2018 tiña 60.000 e o obxectivo que se anuncia de que chegue ás 80.000. O impacto deste recurso da estandarización do galego é difícil de exagerar, podo dar unha cifra que pode dar unha idea. 100.000 procuras diarias de media ao longo do ano 2020, total de 38 millóns. Estamos falando de unha comunidade lingüística de pouco máis de 2 millóns de persoas. Estamos falando pues, de 38 millóns de procuras. Como balance, se tivese que sinalar as carencias máis graves no ámbito da codificación normativa e da elaboración do modelo lingüístico da referencia, eu indicaría, básicamente, a falta dunha gramática normativa, que sexa da abondo ampla, e o precario desenvolvemento dos labores terminolóxicos. Canto á gramática, despois da que antes citei, do 86, que tiña un carácter máis ben de manual, no 98 ve unha obra máis ampla en 3 volumes, por edicións a Nosa Terra, con fonética e fonoloxía, por sintaxe semántica, e pouco despois saía do prelo unha nova gramática da lingua galega de editorial Galaxia. Non pretendo aquí prestarlle méritos indiscutibles a ninguna destas obras, prestaron e prestan valiosísimos servizos aos usuarios do galego, pero é certo que seguimos precisando unha gramática normativa ampla, ben fundamentada, posta de día e asequible para o usuario medio. Cada ano notamos máis esa carencia. Neste proxecto está traballando o Seminario de Gramática da Academia Galega, con basicamente un grupo de lingüistas do USC que anunciaron que pronto rematarán a súa redacción. En canto á elaboración terminolóxica, compre un apoio máis amplo e máis decidido do goberno galego e de outras institucións como as universidades para que o Termigal, o Centro de Terminoloxía Galega, se configure como un centro con máis capacidades, con capacidade tamén de coordinar esforzos de distintos equipos. Imos falar entón agora da estandarización, que comezaremos a falar das xentes. Dixemos antes do proceso que o proceso de coinización do galego avanzou notablemente nas décadas de 60 e 70 do século pasado. E na secuencia deste proceso, a estandarización da lingua, a conformación dunha variedade de referencia, produciuse basicamente a partir de 1980, como resultado da acción, sobre todo como resultado da acción, dunha serie de xentes que contribuíron á súa configuración, a súa implantación, polo menos a súa difusión e implantación, e tamén a súa diversificación, incluindo nesto a diversificación, a produción terminolóxica e a especialización estilística, obviamente estou tendo en mente o coñecido esquema proposto por Einar Hauen, que foi revisado, que necesita ampliación, pero que sigue sendo útil. Estes axentes actuaron principalmente en 4 ámbitos: as administracións públicas, nomeadamente a Xunta de Galicia e os concellos, o sistema educativo, en particular a rede pública, incluindo as universidades Manon Tropo,
Os medios de comunicación, comezando pola Radio e Televisión de Galicia, de titularidade autonómica, e seguindo por distintos medios de titularidade privada, impresos e digitais, cunha contribución moi desigual, sobre todo na prensa escrita, pero tamén nos medios audiovisuais. Hai cadeas e hai medios que dan unha certa presenza ao galego e outros que dan unha presenza mínima, pero en xeral é escasa, excepto os medios públicos e algúns medios de iniciativa privada concretos. En particular, en relación coa chega dos medios, pareceme de xustiza salientar os magníficos progresos conseguidos nas series de televisión, emitidas pola Televisión de Galicia, comezando por aquela mítica Mareas Vivas que dos comenzos dos anos 90. E, finalmente, as empresas editoriais, tanto polos produtos lingüísticos que produciron, perdón por a redundancia, como polo esforzo na mellora e na corrección lingüística dos textos publicados. En bastantes das entidades englobadas nos devanditos ámbitos constituíronse servizos lingüísticos, no caso das editoriais, servizos de corrección lingüística, que contribuíron decisivamente na conformación de estándar. Penso, sobre todo, nos servizos lingüísticos da Xunta do Parlamento de Galicia, no da Radio e Televisión e na Universidade de Santiago. E de xeito transversal, compre facer referencia tamén ás novas tecnoloxías. Primeiramente, hai que lembrar a inmensa vantaxe que supón dispor dunha ferramentas como Office en galego, cun corrector ortográfico automático xa incorporado, que, ainda que parece increíble, non está disponible, por exemplo, para o portugués europeo. Está para o galego, igual que está para o portugués brasileiro, pero non para o portugués europeo. Redundamos un pouco no que outro día nos explicou o profesor Benassi, o descoio e o desleixo con respecto á estandarización do portugués por parte das autoridades deste país. Igualmente, hai que citar os distintos traductores e correctores automáticos que están disponibles en liña, como Frontal Gallo, un frontal de traducción automática galego-castelán-portugués. De todas maneiras, neste ámbito, tal vez a necesidade máis sentida hoxe sexa un programa de transcripción de textos orais a escrita e de lectura en voz alta de textos escritos. Porén, onde queremos poñer o foco é nos serios problemas que se presentaron da man da difusión da variedade estándar e na súa implantación. Antes de máis, debo mencionar, pero non me podo deter nisto, nas problemáticas relacións entre asesores e correctores lingüísticos e o que podemos chamar os produtores de textos públicos, como os xornalistas, os actores e actrices, ás veces, os profesionais da dobraxe, last but not least, os escritores. Nos continuos debates entre uns e outros hai razóns dunha banda e hai razóns da outra. Produtores de texto que precisan mellorar sustancialmente o seu galego e correctores ou correctoras lingüísticos que deberán ser máis cousas e máis flexibles. Este é un debate moi complexo que non temos tempo de tratar aquí, pero o que é certo é que cos esforzos de ambas as partes a mellora do galego falado e escrito en público que se conseguiu nas últimas décadas é impresionante. En os déficits que se observan, que se seguen observando e que non poden deixar de criticarse, non poden escurecer esta mellora sustancial. Volverei un poquinho sobre isto. Por outra banda, a difusión do estándar acabou provocando un problema de relación coas variedades vernáculas que, para entendernos, imos chamar os dialectos tradicionais. Falando en xeral, os falantes dialectófonos recoñeceron e recoñecen o galego estándar como a variedade culta do seu idioma galego, pero tamén se produciron reaccións de extrañamento. Varios estudos realizados nos últimos anos revelaron a emerxencia de actitudes de reafirmación do propio dialecto fronte, raramente contra, o galego estándar. É dicir, sobre todo son fronte, ás veces contra, pero máis ben fronte que contra. Significativamente, estáse producindo un fenómeno de resignificación do termo castrapo. O termo castrapo é unha denominación etnolingüística, é dicir, é unha denominación da lingüística popular, folk linguistics, que tradicionalmente se empregaba para cualificar despectivamente as producións lingüísticas que se realizaban nun castelán intencional, pero emitidas por galegofalantes cunha competencia moi precaria no idioma do Estado. Era unha denominación despectiva, moitas veces burlesca, de as tentativas de galegofalantes pouco competentes en castelán por producir un castelán que non era, que estaba absolutamente inzado de galeguismos e
non era recoñecible como castelán. Unha burla que ás veces era unha burla ferinte, de dominador a dominado, pero ás veces era unha burla defensiva dos galegofalantes que querían censurar aos membros da comunidade que non eran leais ou que non eran vistos como leais a súa lingua. Curiosamente, hoxe atopamos galegofalantes, sobre todo galegofalantes mozos e mozas, que din que non falan galego, sino que falan castrapo, identificando o primeiro termo co estándar e o segundo co seu propio dialecto. Aquí temos un fenómeno de resignificación na folk linguistics, na cultura lingüística popular, que é bastante indicativo dos cambios que están acontecendo e, sobre todo, de algúns aspectos perigosos e problemáticos deses cambios. O meu parecer, esta reacción negativa fronte á variedade estándar teñen contribuído basicamente dous factores. Por unha banda, un malentendido amplamente difundido de que o galego estándar ven sustituir as variedades tradicionais. Un malentendido que tal vez foi favorecido por prácticas didácticas no sistema educativo pouco acertadas ou pouco axeitadas. Compre reiterar, ata cansarnos, ou non cansarnos nunca, un desmentido a este prexuízo. O galego estándar non está destinado a suplantar as variedades vernáculas, senón a ser empregado en contextos de comunicación supralocal, formal, escrita, de que históricamente o galego estivo excluído porque estes contextos de comunicación solamente se podían exercer en castelán. A variedade estándar, por tanto, non ven rivalizar cos dialectos, sino a superar o que podemos chamar, o que eu chamei, a interposición interna do castelán entre as distintas variedades do galego. Ven, por tanto, a ampliar o repertorio lingüístico dos e das falantes, non a sustituir un dos componentes centrais dese repertorio lingüístico, que é a súa variedade, se queredes chamada nativa, ou a súa variedade lingüística tradicional, vernácula tradicional. E por esta mesma razón, as variedades vernáculas, as variantes dialectais e as variedades vernáculas deben ser máis audibles e máis visibles nos medios de comunicación e na vida pública en xeral. Variantes dialectais como a geada e o soseo, que están, por outro lado, plenamente legitimadas no Código Normativo, non deben ser excluídos dos medios de comunicación pública. Aí atrás saiu a noticia de que, por exemplo, a TVG prohibiu a un dos seus locutores falar con geada. Isto non ten soporte, nin ten soporte normativo, porque na norma se recoñece a geada, nin ten soporte lóxico e racional. Por outra parte, outro factor que ten prexudicado a aceptación a adopción do estándar, en definitiva, a súa implantación, é, obviamente, a súa escasa forza normativa. Cales son os factores que lle dan unha certa forza normativa ao galego estándar? A súa valoración no sistema educativo, claro está, o seu prestixio como elemento da afirmación identitaria e o seu propio prestixio literario-cultural, polo menos en algúns aspectos, digamos, unha certa cultura máis de carácter literario, e a súa utilidade para acceder a determinados postos de emprego público. Estes serían factores favorables, pero os factores desfavorables son moi fortes. Primeira e fundamentalmente o contexto diglóxico, o contexto sociolingüístico diglóxico, a superposición do castelán, tanto nos planos social como funcional, a subordinación do galego e da comunidade lingüística galega. O seu pequeno valor de mercado, o dominio do galego estándar supón un capital lingüístico precario, existen poucos incentivos materiais, algúns xa o citei antes, é útil para acceder a determinados empregos públicos, pero non é útil para casi ningún outro emprego, nin para progresar na vida profesional ou na vida económica. Prácticamente é unha utilidade moi limitada nisto. E que, naturalmente, a súa deficiente socialización, a súa deficiente presenza nos medios de comunicación audiovisuais, sobre todo. Na práctica didáctica da lingua, con frecuencia, cédese a tentación de pretender suplir a deficiente socialización do estándar, ou, se queredes, incluso a súa deficiente forza normativa, cunha insistencia obsesiva na aprendizaxe escolar.
esta é unha batalla perdida de antemán, que ademais pode ter efectos contraproducentes. Ou se as falantes do común de calquera lingua normalizada ou teñen competencia no estándar na medida en que este impregna o seu ambiente lingüístico. E a aprendizaxe escolar solamente é un elemento de reforzo de aprendizaxe dunha aprendizaxe que inicialmente é informal e social. En canto ao galego estándar non posúa suficiente capacidade de impregnación do ambiente lingüístico, non posúa tamén unha suficiente forza normativa, haberá que conformarse con que a súa aprendizaxe sexa parcial no sistema educativo. Insístase nas aulas, nas actitudes favorables cara ao uso do galego, créense as condicións, os contextos que favorecen o uso do galego, e afrouxase o empeño en que este galego que se produce sexa moi correcto. Abandónese a obsesión de que ensinar galego é ensinar ortografía ou é ensinar estándar. É educar lingüísticamente nun sentido moi amplo. Alén disto, compre aumentar outro tipo de deficiencias que prexudican a socialización do galego estándar. Son os déficits de competencia na lingua de moitos dos seus usuarios e usuarias públicas, incluso profesionais. Tense definido o estándar italiano, isto é unha frase que vos soará moitos, como lingua toscana in bocca lombarda. Moitos galegofalantes chegaron a identificar o galego estándar como lingua galega en boca castellana. O paradoxo que vivimos é que a maioría da poboación galega, cando fala o castelán, enche de galeguismos, nomeadamente xa na prosodia, no léxico, nas construccións morfosintácticas, etc. Mentres que, pola contra, existe unha minoría que, cando fala o galego, o satura de castelanismos. E, sobre todo, poño o acento que castelanismos son formas de castelán que a maior parte dos galegos, incluídos os castelanfalantes, non empregan nunca e case nunca. Poñemos aí un exemplo. Falando no castelán de Galicia, é raro escoitar te lo ha dado. Eso soa como alguén que de fora ou alguén que está en un estatus sociocultural super elevado. Te lo ha dado? No. Nos decimos en castelán de aquí, te lo dio. Pois resulta que no galego ultracastelanizado, en vez de o que sería en galego de ocho, puse cho ha dado ou cho ten dado. É dicir, introduces un castelanismo que nin siquiera está no propio castelán regional de Galicia. O peor disto, para o galego estándar, é que nos ámbitos públicos, incluídos os medios de comunicación, son máis visibles os segundos, a minoría que mete ultracastelanismos falando galego, que os primeiros, os castelanfalantes que falan galego a galega. E sobre todo que os propios galegofalantes. Se a esta paradoxa da ecuación se incorpora a dimensión ultraintegracionista, o resultado pode ser verdadeiramente chocante. E con isto chegamos á espiñenta cuestión dos e das neofalantes. O galego estándar, como a maior parte das variedades estándar de todas as linguas, que teñen estándar, claro, naceu en medios urbanos, en estreito contacto co castelán, por tanto. E, en parte, como dixen antes, en boca de neofalantes do galego. Sen neofalantes, o galego tería un presente aínda máis precario do que ten e probablemente lle esperaría aínda un futuro máis difícil do que lle espera. Compre acoller sen reservas os neofalantes no galego, ofrecerlles os recursos para afirmar a súa competencia e seguranza lingüística mediante unha aprendizaxe e unha mellora progresivas, sen descualificacións e sen presións desestabilizadoras que incidan nunha inseguranza lingüística que se fai ás veces insoportable para eles. O dominio do galego só se pode conseguir con paciencia, con tesón e con moito tempo por diante, mediante unha práctica da lingua intensiva e continuada. Manter unha certa tensión cara a un galego ben identificado, promovendo as formas máis propias, sobre todo as que son diferenciais, non por remarcar o diferencialismo do galego, pero sí porque sabemos que as formas diferenciais son as máis ameazadas pola presión do castelán, é perfectamente compatible con a flexibilidade. Así é todo, compre ser exixente con calidade da lingua, por suposto,
dos e das profesionais dos medios e dos produtos audiovisuais. É dicir, non é a mesma actitude para o neofalante, digamos, do común, persoa castelán falante que se expresa e que se esforza por empregar o galego, cometendo erros, lógicamente, do galego falante profesional, que ten un posto nun medio de comunicación. Aí a exigencia ten que ser moito maior. De todos os xeitos, recoñecendo que estes problemas que acabo de mencionar existen, sería injusto negar novamente os enormes progresos que se conseguiron co paso dos anos na calidade xeral do galego público e, concretamente, dos medios de comunicación. A contribución de algúns medios de comunicación, estou pensando sobre todo na Radio Televisión de Galicia, e tamén algúns medios impresos, extraordinaria, realmente extraordinaria, con todas as críticas que se poidan ainda seguir facendo. No capítulo dos vellos debates, ninguén dubidaría a hora de sinalar o principal, o ortográfico, e vencellado con el dun xeito moito máis amplo a relación co portugués. O camiño da estandarización que acabamos de evocar a grandes prazos foi o percorrido polo galego definido como idioma individuado dotado dunha norma autónoma. Mais en todo este tempo continuou habendo un debate coa corrente reintegracionista, que a súa vez, entre tanto, evolucionou para defender maioritariamente unha proposta, desde defender maioritariamente unha proposta endonormativa, normas da GAL, do 83, da Asociación Galega da Lingua, do 83, cara a asunción dunha proposta basicamente exonormativa, que é defendida pola Academia Galega da Lingua Portuguesa, e xa vedes no nome, a Asociación Galega da Lingua, Academia Galega da Lingua Portuguesa, que propón prácticamente a adopción do portugués padrón como modelo normalizado para a Galega. Canto a este debate, coido que compre ter en conta dous aspectos. Un, o sistema portugués está bifurcado. O sistema portugués en que supostamente o galego debe integrarse xa non é un sistema, sino como mínimo dous, o portugués europeo e o portugués brasileiro, como estivemos vendo, por tanto, estes días. Xa que logo, no propio espazo portugués, estáse impondo unha visión moito máis pluralista da lingua. Por outra banda, na corrente reintegracionista semella estar impoñéndose unha actitude pragmática que, sen deixar de propugnar a integración do galego no sistema portugués, leva a recoñecer a legitimidade dun galego autónomo, reclamando ao mesmo tempo o recoñecemento do que se presenta como galego internacional, é dicir, en portugués. Este tema daría para unha intervención monográfica ben longa, non? Voume limitar aquí a deixar un par de apuntamentos. Canto ao primeiro aspecto, en principio podría pensarse que a redefinición do sistema portugués en chave policéntrica pode desincentivar a opción no reintegracionista, pois as supostas ventaxes de adoptar o padrón dun idioma internacional quedan un pouco en cuestión. Sobre todo desde que se supón que en Galicia teríamos que dar preferencia ao padrón do portugués europeo. As ventaxes comunicativas daríanolas, sobre todo, o portugués do Brasil. Pero tamén é certo, por tanto, parecería unha desventaxe en principio, pero tamén é certo que esa redefinición ten ventaxes. Pois o sistema portugués vai deixando de ser un sistema monocéntrico, fortemente xerarquizado, e vai dando maior cabida á pluralidade interna, estáse reconfigurando, ou pode reconfigurarse, nunha orde menos xerárquica e máis horizontal. Está por ver como se decanta esta evolución e que marxe de flexibilidade quedaría para que o galego e que modalidade do galego se puidese integrar nese espazo lingüístico comunicativo. A tendencia cara á individuación do portugués brasileiro e a súa definición endonormativa non deixa de gañar forza e conduce claramente a unha bipolaridade, unha bicentricidade portugués europeo, portugués brasileiro, que pode haber, de feito, abocar a fragmentación dun espazo lingüístico comunicativo que, na verdade, xa hoxe está moi frouxamente articulado. En todo caso, a incorporación de varias entidades galegas, como o Consello da Cultura, a Academia Galega da Lingua Portuguesa, en canto entidades observadoras na comunidade de países de lingua portuguesa, deixa aberta unha xanela cara a ese mundo. Últimamente, a Xunta de Galicia conseguiu que o goberno español solicitase a incorporación do propio Estado español a esta institución, Comunidade de Países de Lingua Portuguesa. Mas eu non teño novas de cal é a situación neste respecto,
nin sei moi ben o que pensar sobre o proveito que pode derivarse para o galego da incorporación de España á comunidade de países de lingua portuguesa. Non sei, non quere dicir que sospeite en contra, simplemente é que ignore que proveito pode ter para o galego e en que condicións se producirá se produce esa incorporación. De momento, a verdade é que a efectos prácticos non se xerga grande ventaxe para o galego desa pertenza das entidades que xa están aí, pero vamos deixar aberto para o futuro a ver que nos depara. Canto ao segundo aspecto, que antes citei, a nova actitude pragmática do integracionismo, teríamos que nos deter a debullar a proposta da binormatividade, que de todas maneiras vai ser presentada e talvez discutida na mesa redonda que pechará este simposio. Se son quen a resumir nunha frase en que consiste esta proposta, trataríase de oficializar o portugués entendido como galego internacional en pé de igualdade co galego entendido como galego individual, o galego autónomo. Ás veces que se fala do galego local. A vantaxe disto é que podería evitar a discusión sobre a norma interna do galego, pois a norma autónoma sería definida pola propia autoridade que xa é oficialmente recoñecida, a Academia Galega. Pero paira unha indefinición sobre a norma, esa que se chama norma internacional, ese galego internacional, porque de feito o portugués non ten hoxe unha única norma internacional. E, ademais, na corrente reintegracionista continuan a existir distintas concepcións e propostas normativas. Desde sigue dando voltas a norma semiautónoma da GAL, nos anos 83, e sigue hai unha proposta plenamente heterónoma que parece que acolleu a Academia Galega de Lingua Portuguesa. E entre o medio hai distintas opcións. Na miña opinión, que xa expuxen en varios artigos, sería admisible e ata desexable outorgar unha certa oficialidade ao portugués en Galicia, tanto na versión brasileira como na versión portuguesa. Unha oficialidade que poderíamos decir receptiva. Isto é, que non impuxese o emprego do portugués a ninguna institución, ninguna empresa ou ningún particular, pero que obrigase a admitir o uso do portugués, das súas variedades, portuguesa ou brasileira, europea ou brasileira, nas comunicacións coas institucións públicas galegas e incluso coas empresas. En todo caso, o máis importante, na miña opinión, sería avanzar con decisión pola senda marcada pola chamada Lei Paz Andrade, unha lei do Parlamento Galego que prevé iniciativas de promoción da aprendizaxe do portugués no sistema educativo galego e de fomento da difusión de medios audiovisuais e de circulación de produtos culturais en portugués dentro de Galicia. Tomáronse poucas medidas, hai que traballar moito máis para facer efectivas as ambiciosas finalidades desta lei. Sexa como for, para non seguirmos nun beco sen saída, compre unha reformulación do problema en termos máis realistas. Por tanto, propoño abandonar unha conceptualización que considero extremadamente idealizada e esencialista da lingua e introducir no debate as nocións de competencia lingüística e comunicativa e repertorio lingüístico. Se contemplamos a cuestión galego-portugués neses termos, decatarémonos de que entre falantes de cada unha das variedades existe un sesquilingüismo inherente, isto é, a capacidade perdón, creo que saltei unha isto é a capacidade de entenderse mutuamente expresándose cada unha a súa variedade en diferente grao os galegofalantes é de que o feito de que os galegofalantes entenden textos sinxelos en portugués e os portugués falantes tamén poden entender textos escritos en galego. A verdade é que ese sesquilingüismo non é perfecto ni simétrico. Os galegos teñen máis capacidade para entender o portugués que non o contrario, mas non é menos certo que con un pequeno adestramento é moi doado mellorar moito a competencia receptiva duns e doutros. Isto que chamamos as dinámicas do coñecemento e do recoñecemento, que facilitarían enormemente esta comunicación mutua, cada un expresándose na súa variedade. Cousa moi diferente é o que acontece coa competencia productiva, tanto na oralidade como na escrita. Sexamos claros, os galegofalantes para expresárense nun portugués que aspire a algo máis que a un facerse entender na comunicación práctica cara a cara, isto é, que aspire a ser recoñecido como mínimamente correcto,
precisan empeñarse nunha aprendizaxe intensa do portugués, non tan diferente a que exixe obter unha competencia bilingüe media en calquera outra idioma próxima, como pode ser o castelán, o catalán ou o italiano. É dicir, partimos con grande ventaxe, unha ventaxe enorme na competencia receptiva, pero unha ventaxe relativa no que se refire a competencia productiva. Véxanse neste sentido as análises que ten realizado o colega Fernando Venancio das producións lingüísticas en portugués intencional de reputados escritores reintegracionistas, algúns deles dotados dunha excelente preparación lingüística, que demostran isto de xeito rotundo. Cal sería, pois, o obxectivo dunha aprendizaxe masiva do portugués en Galicia? Converter os galegos educados que pasan polo sistema educativo, quer dicir, en bilingües en portugués, semellame que tal pretensión está abocada ao fracaso. Un obxectivo máis modesto, en troques, podería ser facilmente alcanzable, poñendo nel o empeño necesario. Familiarizar os galegos, pasa polo sistema educativo, coas diversas variedades do portugués faladas e escritas, nomeadamente a europea e a brasileira. Asegurar a súa capacidade para manter unha comunicación fluida con falantes desas variedades e para consumir produtos audiovisuais e outros produtos culturais escritos ou producidos nesas variedades. Pero aprender portugués é tamén aprender galego. Non sei se aquí isto confundime na hora das diapos. Aprender portugués é aprender galego. Igual que aprender galego tamén é aprender portugués. Para min é evidente, por como dita a miña propia experiencia, que canto máis portugués aprendemos, máis recursos teremos para mellorar o galego, individual e colectivamente. Na mesma liña, non teño dúbida de que o aproveitamento masivo e sistemático do léxico portugués é un recurso abundante, barato, acaído e sumamente eficaz para a modernización do galego, especialmente nos distintos ámbitos especializados coas súas terminoloxías. Na morfosintaxe, penso que hai que ser un poquinho máis cauteloso. Ningún reparo debemos ter neste sentido, pois a propia norma oficial do galego así o estipula, como tamén a propia práctica lexicográfica da academia. Pero, en miña opinión personal, de aí a resignificar o portugués europeo ou brasileiro como galego internacional, vai un longo treito que dificilmente creo percorreremos nun futuro previsible. Ora, coido que tampouco se pode pechar a porta a que máis adiante, co galego asentado socialmente, co seu porvir asegurado como lingua dos galegos e das galegas, normal, como lingua normal, existe a posibilidade de reformar o seu código normativo, especialmente no plano gráfico, para aproximalo ao portugués. Quizáis eso tivese sentido máis adiante. E pasamos entón xa a unha breve recapitulación, disculpademe a extensión, de discusión e conclusións. O proceso de estandarización do galego desenvolveuse nas décadas pasadas cuns condicionantes moi fortes. Dunha banda, os derivados da propia situación sociopolítica dun idioma minorizado, estigmatizado socialmente e que padeceu un contacto secular estreito cunha lingua dominante que ademais é moi próxima xenética e estructuralmente. A autonomía, con todas as limitacións inherentes que se lle poidan poñer, máis limitadoras aínda, tendo en conta a orientación dos gobernos que veñen rexendo, así e todo dotou a comunidade lingüística galega de algunhas ferramentas valiosas para emprender un proceso de estandarización. Mais, de outra banda, as condicións ecolingüísticas xerais mudaron no xeito profundo nestas décadas. Aló polos anos 70 aínda estaba vixente e rozagante o paradigma do Estado-nación e da lingua nacional. Na década dos 90, en no que levamos de século, a globalización despregouse a velocidade de vertixe, erosionando severamente o dito paradigma. Como consecuencia, as variedades estándar perderon moita da súa bella forza normativa. O bello, antigo réxime lingüístico normativo, coas súas linguas tradicionais monolíticas, rígidamente xerarquizadas, controladas autoritativamente desde arriba, de arriba a baixo, desde un centro, entrou en unha certa implosión. E reventou o que Florian Kullmann denominou a crise da normatividade lingüística. Xa hai tempo que falou Kullmann disto. De certo, estamos nun momento en que, tomando o célebre dito gramsciano, o vello non dá fundido e o novo non dá xurrido.
Mas o que semella evidente é que antigos instrumentos fundamentais para a estandarización, en xeral para a preservación do vello regime de normatividade, como a escola, perderon moita da súa eficacia, mentres que as novas tecnologías favorecen a emerxencia de redes horizontais, descentradas, descontroladas, que son o contexto idóneo para a proliferación de dinámicas de desestandarización que tamén nos sintetizou, nos explicou outro día a colega Carla Moros. Ten sentido erguer un réxime de normatividade pro galego análogo das vellas linguas de Estado-Nación? Teremos capacidade para imaginar outro menos rígido, menos xerárquico, menos excluinte e autoritario, máis aberto, máis dinámico, máis participativo, máis democrático e integrador? Queda a pregunta como un desafío no ar. Para rematar cunha valoración resumida do camiño percorrido na codificación e na estandarización do galego, coido que se pode afirmar obxectivamente que o progreso, como repetindo varias veces, foi moi grande. Xa me referín antes tamén a unhas carencias que persisten, pero, por outra banda, non se pode ocultar que houve erros que se podían ter evitado, avances que foron moi lentos en algúns aspectos e bastantes esforzos desaproveitados. Canto a isto, non podo deixar de o que noutras ocasións xa teño afirmado. O proceso de normalización lingüística emprendido en Galicia na década dos 80, ademais dun terreo de combate no que se confrontaron no que se dirimiron conflitos de intereses de moi diverso tipo, político, persoal, cultural, moi diversos, ideolóxico, entre agentes con diferentes agentes sociais, e se confrontaron concretamente ideoloxías lingüísticas contrapostas, constituiu tamén unha constante fonte de aprendizaxe. Servirá esa aprendizaxe da experiencia pasada para construir un futuro? As persoas que participamos desa viaxe partimos realmente cunha bagaxe de coñecementos ou de experiencia moitísimo menor da que fomos gañando no transcurso do proceso e moitísimo menor da que se precisaba para resolver con acerto desde o comezo o cúmulo de problemas que houbo que afrontar. Mas así se fai a historia. Non existe outra maneira de avanzar. O grave é cando non se aprende da experiencia e dos erros e estes, en vez de convertérense en fonte de ensinamentos, acaban abocando a un labirinto de frustracións nun bucle do que nunca se dá saída. Debo acabar agradecendo a atención da audiencia e, sobre todo, o diálogo cos e coas colegas galegos e galegas, cataláns, catalás, vascos, vascas, e, se mo permiten, moi especialmente, de Portugal e do Brasil. Moitas grazas.